As 6 confrarías que integran Rañeiros da Ría teñen grandes expectativas na xestión propia para recuperar a produción. As expectativas que están postas no Libio Marisqueos son altas porque as ganas que temos de que isto mellore son moi grandes. A nosa idea é intentar recuperar a produción, iso é o principal, porque vemos que ano tras ano isto estaba deixado na man de Dios, e non víase que cada ano íbamos a menos, e os mariñeiros das o caso que está marchando para Noia ou para Ribeira para poder vivir un pouco no inverno, que é o que nos falla aquí no resto das cofradías. A principal novidade reside na duración da campaña, posto que Rañeiros aposta por prolongala ata abril, coa posibilidade dun peche temporal tralo Nadal. O que cambiamos no plan de gestión, puxamos un mes a maiores, puxamos abril, o cal a Consellería non estaba. Puxamos un mes máis por o tema de que se vemos que é viable cerrar a finales de enero, principios de febrero, e poder facelo polo tema de que os precios en esa época baixan moitísimo e sería unha tolería sacar o recurso moi tirado de precio. E por recuperalo que é en abril. É un dos cambios un pouquiño máis significativos que fixemos, pero xa che digo que é o principal é intentar recuperar a produción, unha boa vigilancia e unha boa regeneración sobre varias zonas que son zonas as cales xa estaban concretadas por todos os patróns, que son as zonas que exigíamos os patróns da Ría á Consellería para que regeneraran. A Consellería dispón ata finais de ano para determinar a viabilidade deste plan de xestión e valorar tamén outras propostas presentadas como os plans específicos de Carril e Vilaxoán para os lombos do Ulla. Pensamos que o normal sería que estuáramos todos xuntos. Isto xa se falou na Consellería, cunha reunión coa Conselleira, o cal había unha maioría que queríamos un reparto, pero que iso tiña que ser por unanimidade, o tema do reparto. Ao non haber unanimidade, aconsejo-nos facer un plan de gestión. Plan de gestión, había cofradías que non querían, outras que sí, e ao final chegamos ao punto de xuntarnos unhas 6, falamos cos socios, os socios aceptaron esa proposta, e intentar nos ir a facer esa gestión. Eles decidiron pola súa parte facer unha gestión de dunhas zonas en concreto, como poden ser outras zonas e como poden ser os lombos do Ulla, pero bueno, nós sempre estamos abertos a que se unan e intentar de que isto levalo entre todos, porque non queda outra.